Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Que tal, como están? Benvidos ao Faladoiro. A Facultade de Medicina de Santiago seguirá sendo a única de Galicia. As tres universidades chegan a un acordo para cooperar, co que entendemos terían que poñérselle fin ao debate localista que se ven producindo dende hai uns 10 anos, cas constantes demandas dende Vigo e a Coruña. De seguido, imos coñecer máis en profundidade o que di ese convenio de colaboración que asinaban hoxe os tres reitores galegos, ca presenza dos conselleiros de Educación e de Sanidade. Será unha das cuestións que abordemos hoxe. Como a todos os días, botaremoslle unha ollada, repasaremos o que está a ser a pre-campaña das eleccións municipais, comezando, como sempre, pola nosa cidade. Hai uns minutos visitaba os estudos de Correo Televisión o candidato á alcaldía de Ciudadanos, Javier Sánchez Agustino, que di que non é o momento de falar de pactos e que, en todo caso, eles só estarán en gobernos ca lista máis votada. Faremos tamén unha parada no Parlamento de Galicia. Hoxe houve sesión de control ao goberno, pero o protagonista absoluto da xornada foi Xosé Manuel Beiras, o voceiro de AGE, de Alternativa Galega de Esquerda, que onte votaba distinto dos seus compañeiros de grupo e hoxe protagonizaba un tenso enfrontamento con deputados do PPD. Para falar de estas e outras cuestións, hoxe están connosco na mesa do Faladoiro o editor Pepe Arias. Hola, Pepe. Hola, que tal? Benvido. O técnico de Navantia, Xavier Carro. Hola, Xavier. Hola, benvido. E o xornalista Arturo Maneiro, presidente da Asociación de Periodistas de Galicia. Que tal, Arturo? Moi benvido. Boas. Bueno, pois se vos parece, antes de entrar co panorama preelectoral e falar de enquisas das que, bueno, pois fomos vendo estes días, empezamos con esa noticia que eu salintaba na presentación, non? Os reitores das tres universidades galegas asinaban hoxe un convenio de colaboración que permitirá que o profesorado de Vigo e a Coruña imparta docencia clínica no grao de Medicina, que será exclusivo da Universidade de Santiago. Explicaba o reitor da USC, Juan Viaño, que o fundamental neste momento é a cooperación entre as tres universidades. Estamos en tempos novos e é necesario colaborar e aproveitar todos os recursos do noso sistema hospitalario, do noso sistema universitario e tamén do noso sistema de investigación. Por lo tanto, isto é un pouco a base do noso acordo para intentar aproveitar e optimizar os recursos, colaborando na docencia deste título, que, como digo, é moi demandado. Bueno, entendemos que este convenio lle ten que por fin a eses debates localistas sobre se Vigo e a Coruña tiñan que ter facultades de medicina, que levamos anos e anos escoitando esas demandas por parte de políticos. Arturo, comezo por ti, que fuches profesor universitario precisamente na Universidade de Vigo, non? No campus de Pontevedra. Parece que os reitores neste caso lle dan unha lección aos políticos, non? Porque eles apostan pola cooperación e deixan ao lado as cuestións localistas, non? E iso, bueno, pois está ben. Eu creo que sí, que é moi positivo o acordo, ainda que eu creo que deberían explicarlo un poquinho mellor, pero creo entender que o que se fai é conseguir que non exista dispersión de centros e de titulación, sino que esta quede centralizada en Santiago, e ao mesmo tempo que os estudiantes poidan aproveitarse da docencia de todos esos equipos de investigación tan bons que hai na Coruña ou en Vigo, non? Entón, bueno, pois, efectivamente, creo que sería unha perda de recursos que os alumnos de medicina non puderan ter clase cos grandes equipos que hai na Coruña, por exemplo, no Juan Canalejo ou en Vigo. E creo que, nese sentido, é unha boa síntesis de todo ese tipo de reclamacións. O que non pode ser é que o mesmo se está na Coruña, en Vigo, en Santiago. Claro, efectivamente, que se pide insistentemente nestes últimos anos facultades de medicina en Vigo e na Coruña. Bueno, hai que ser racionais e eficientes, estamos sempre con esa mensaxe, e logo, pois, ás veces se cede en cuestións que despois teñen consecuencias, como vemos. Pepe, Xavier, Pepe, por exemplo, na túa opinión, isto veslle transcendencia para a nosa cidade, digo, porque é un tema sensible da Facultade de Medicina,
Eu penso que unha cuestión positiva. O problema da racionalización tamén ven por outros elementos, non? Porque hai cuestións que xa están feitas, non? Temos 7 campus, temos 3 aeroportos onde a xente vai a Porto a viaxar, non? Quero dicir, existe unha cuestión bastante irracional, e eu penso que o que se fixo ben partiu da comunidade universitaria, e agora o que ten que garantir a Xunta de Galicia é precisamente que a xente nova, a xente que se forma e que se fai ese investimento público para que poida sanar as persoas no noso país, non teña que emigrar, non teña que irse, pois, como está acontecendo, a Portugal ou Inglaterra, outros países da Unión Europea, para poder exercer a medicina e se quede no noso país, non? Eu penso que a universidade cumpliu a parte que lle tocaba e agora é a Xunta de Galiza que ten a pelota no tellado. A ver, Xavier. Eu vou introducir un elemento distinto, non? Bueno, a mí en principio pareceme ben, pareceme unha boa noticia, sobre todo a cooperación, a colaboración das 3 universidades, me parece unha boa noticia, non? Decía o reitor na súa intervención que había pois, o sistema hospitalario, o docente ou de investigación, non? Entón, efectivamente, pois, como decía Maneiro antes, pois, que no Hospital da Coruña se fagan trasplantes de corazón, ou que vamos, onde somos pioneiros en moitas cousas, e que eso estuvera afastado do que é o sistema de estudo da medicina en Galicia. Non parece lógico, era unha cousa absurda, non tiña sentido. De todas formas, claro, se vemos a universidade, sobre todo cando Pepe Ares o relaciona co dos 3 aeroportos, non? Se vemos a universidade como unha parte do gasto público nada máis, pois entonces, bueno, está ben, o análisis chega hasta aquí e non decimos nada máis. Pero en outros países hai moitas universidades, e as universidades son un negocio tamén para o país. Son universidades de prestixio, son universidades públicas, pero donde se admite matrícula de nacionais e de estranxeiros, os estranxeiros pagan un precio superior, e son universidades que se financian con estudios de moita calidade e con alumnos internacionais. Entón, bueno, eu creo que non hai que pechar a porta a eso. Non, ese ten que ser tamén un objetivo, por lo menos do reitor, o é. Desde ese punto de vista, a min non me parece, o sea, este acordo en este momento histórico me parece correcto, me parece que é o que hai que facer. Ahora, eu non desvoto en absoluto que en outras circunstancias poidera xurdir outra universidade pensada pois, desa outra forma e que poidera ter perfectamente cabida en Galicia. Non é a situación actual, pero desde logo podría ser perfectamente. E aí concordarás ti, Arturo, non? Por cousas que tes dito. Efectivamente, creo que a Facultade de Medicina en Santiago, en Galicia, non é só pos galegos, que virá moita xente de fora, virá moita xente do resto de España, e polo tanto, pois estaremos tendo un foco de atracción polo prestixio que teña a universidade, fundamentalmente. Creo que non só debe ser para os galegos nese sentido, non? Sí, pero bueno, en calquera caso, como universidade pública, para os estudiantes nacionais de todo o Estado, a matrícula é a mesma e hai unha aportación pública importante, hai unha financiación pública, o sea, solo das matrículas, por decirlo claramente, non se financiaría a Universidade de Santiago ni as demás, universidades públicas, non? O que estou a decir é que hai outras universidades do mundo onde, pois, para ir a Cambridge, a Oxford, a Harvard, a algunha universidade pois holandesa, pois hai que pagar unha pasta, non podes ter unha beca ou non, eso xa é outra cousa, pero hai que pagar unha cantidad de dinero importante e esas universidades se financian así, o sea, utilizan eso tamén como un mecanismo de financiamento, non? Sin que se consuman recursos públicos propios, non? Entón, se queremos realmente que as universidades españolas esteñan no ranking, sempre se fala de que esteñan no ranking das mellores ou tal, pois desde logo este camiño hai que andalo en algún momento, non? Haberá moitas manifestacións en contra desa proposta, lóxicamente, non? Porque pois non sei, pode ser. Non está hoxe moi ben visto que non exista a posibilidade de que toda a xente que teña a
posibilidade económica que teña que estudie, non? Ende que eu son partidario disto que propós. Eu non dixen eso, non dixen que a xente non siga tendo posibilidades. Se hai que pagar de acordo co prestixio que ten a universidade, non todo o mundo ten a capacidade. Non me estou referindo a estudiantes nacionais, estou me referindo sempre que a universidade sea un foco de atracción para a xente de outros países, non? Os que veñan de fora. Pero non vai a ser posible que a cantidad que veña sufrague... Bueno. O mellor nin siquiera chega a sufragar o custe da docencia desas persoas. Hai exemplos así en outros países. Sí, no, claro, pero... Pepe, queres apuntar algo máis ao fío desta cuestión? Senón, sí, a ver, eu penso que hai un dato, non? Que son 40.000 as persoas que tiveron que deixar a universidade precisamente por non poder asumir as taxas universitarias que nos últimos anos empezaron a subir, non? Sí que houve manifestacións precisamente para incidir nesa cuestión e eu penso que o que non se está garantizando actualmente é que calquera pode entrar na universidade e eu penso que o que hai que facer máis alá de que medicina este só en Compostela ou en máis partes do noso país. Bueno, penso que debe poder entrar calquera que queira estudiar, tamén. Claro, calquera que queira. Porque hai moitos hai moitos que van, pero non é para estudiar. Eses 40.000 que non se anotaron é precisamente porque non podían. Dentro de 40.000 algún haberá que queira estudiar. Cando un quere estudiar, creo que encontra recursos. Bueno, iso é moi azoso de decir desde unha silla cómoda. Dígocho por experiencia propia. Bueno, eso xa nos daba para seguir por aí, pero... Dígocho por experiencia propia. Si ti queres estudiar nos tes recursos familiares e queres... Pois eu tamén che digo por experiencia propia que costa moito. Buscas... pero falo. Bueno, non é o modelo que haya que impoñer, pero quero decir que se un quere estudiar na universidade pode conseguir a forma de estudiar. Bueno, logo na pausa nos contamos así as historietas respecto de eso. Bueno, abrimos un capítulo electoral, como dicía eu, para botarlle, como sempre, unha ollada a como vai a precampaña na nosa cidade. Están os distintos candidatos reuníndose activamente con colectivos de todo tipo, facendo actos de todo tipo, e os xornalistas facendo o que poden para seguir as axendas de todos os candidatos, porque claro, nestas municipais a cousa, dende o punto de vista informativo, se complica un pouco, non mesmo para organizar debates e rodas de entrevistas. Bueno, está a cousa intensa e está a cousa interesante. Bueno, hoxe, hai uns minutos, conversaba ca nosa compañeira no espazo de entrevistas Preguntoiro o candidato de Ciudadanos a Galdía, Javier Sánchez Agustino, que dicía, entre outras cousas, que non é agora o momento de falar de pactos, cuestión pola que se lles está a preguntar, lóxicamente, a todos os candidatos, e que, en todo caso, Ciudadanos non estará nun goberno no que non teña maioría. O elector ten que decidir libremente o día 24 e non é agora o momento de discutir acerca de pactos. En todo caso, a nosa posición, non só a nivel particular de Santiago de Compostela, a nivel local de Santiago de Compostela, senón a nivel estatal, é bastante clara. Non vamos a formar parte de ningún goberno no que non teñamos maioría. Con Sánchez Agustino, e onte facíao con Martiño Noriega, que é o candidato de Compostela Aberta, e dicía Noriega que el quere falar abertamente de pactos e dicir abertamente o que faría Compostela Aberta, porque entende que van facer o posible, como ten dito moitas veces nas últimas semanas, van facer o posible para que o PP non siga gobernando en Compostela. Eu o que pasa é que non quero facer trampas ao solitario cos veciños e veciñas de Santiago e sempre digo que polas razóns que explicamos, pola gravedade dos asuntos que aconteceron e pola razón de ser do nacemento de Compostela Aberta non vai a favorecer nin por activa nin por pasiva a reedición dun goberno do Partido Popular. E sí que lle pedimos a outras opcións políticas, como pode ser, por exemplo, o PSOE, ese compromiso. E ás veces vemos certa equidistancia ou certo xogo a manter un misterio que eu creo que non é positivo. Bueno, pois dignos Martiño Noriega e Sánchez Agustino cousas que xa teñen dito, non? E que tampouco nos sorprenden na mesa. A ver, Xavier, Pepe e Arturo, como estades vendo a precampaña? A ver, Xavier Carro, comezo por ti, que sempre sei que con moito interese. Como estás vendo os candidatos, que te chama a atención? Bueno, pois penso que vai ser unha campaña moi interesante. Vexo que os candidatos, como ben ti decías, están traballando intensamente nesta precampaña. Todos botados á rúa, Sí, todos botados á rúa, hai un montón de actos e de reunións con todo o mundo e tal, eso está moi ben, creo que é unha toma de contacto moi necesaria coa cidade, por parte de todos.
E depois me parece que se van producindo cambios na forma de decir as cousas, no xeito de decir as cousas, de cando se estaba, antes de configurarse as candidaturas, a despois, non? E, bueno, iso o dis por Feijóo sobre Ciudadanos ou dis por Martiño sobre que... Ahora sí, e sobre todo... E sobre todo despois das últimas enquisas que parece que xa todo o mundo, parece que as eleccións xa foron, porque hai unha enquisa que dice, non sei que, non? Entón, eu creo que... Cuidado cas enquisas. Cuidado cas enquisas, efectivamente. Eu lembro unha enquisa da Voz tamén, que lle daba a Bugallo 5, fora cando sacara 11, me parece, non? Falaba de Paco Reyes, precisamente, aludías a esa enquisa, sí. Bueno, está moi ben, hai que ter en conta que son 400 preguntas por cidade, e todo a fiabilidade é máis ben un pouco. Sí que creo que as enquisas marcan un pouco tendencias, non? Eu creo que, efectivamente, o Partido Popular vai a baixar en toda a Galicia urbana, pero non vai a baixar a un nivel de voto do 20%, a miña impresión. Vai a baixar, seguramente lle suporá perder as maiorías absolutas, pero, bueno, despois, pois, efectivamente, como os propios candidatos din, está todo este tema dos pactos por ver, non? E, bueno, alégrame escoitar a Martiño falando de pactos, non? Porque, como xa dixen aquí en algunha ocasión, algunha persona da súa candidatura saleu elexida íntegra, ou saleu, vamos, nunhas primarias para esa candidatura coa bandeira de que jamás pactaría, non? Entón, bueno, pues eso, entendo que se Martiño dice eso, o resto da xente que vai con él estará de acordo con él, non? Pero, bueno, como non é un partido solo que son 4 ou 5, pues hai que saber se eso está pechado así ou non, pero en calquera caso... Igual nos aclara algo Pepe Arias, que está moi en contacto con a xente de Compostela Berta. O que sí é certo é que a palabra pacto é unha palabra que se vai a escoitar moito no futuro, e curiosamente... Aquí en todos os sitios, non? Sí, todas estas forzas políticas que renegan da transición, non? E de todo este tempo político que chegamos aquí, pois curiosamente van a verse forzadas, obligadas a recuperar pois unha palabra clave da transición, que foi a palabra pacto. Desde ese punto de vista, eu creo que democráticamente vai ser moi sano. A ver, Pepe e Arturo, Pepe, imos contigo. Teño a sensación ás veces de que Martiño fai oposición a Agustín e o resto fai oposición a Martiño, non? Porque parece que con isto de que é alcalde de Teo xa se confunde, parece que é alcalde de Compostela tamén, non? Entón, bueno, eu penso que no escenario local nos imos a ir un escenario sin maiorías absolutas, non? O que vai a facer que as diferentes forzas teñan que dialogar e teñan que falar. Claro, penso que Agustino é moi optimista, non? Cando pensa que el ten que... Bueno, Agustino, vale. Cando el pensa que ten que ser a forza, bueno, máis votada para ter pactos. Eu penso que con esa perspectiva non vai entrar en ningún goberno. E logo tamén penso que é unha persoa moi connotada, non, políticamente, para o que representa Ciudadanos, non, que ten un perfil máis transversal. El penso que ten unha, bueno, vendo o Partido Popular, ten un libro prologado por Núñez Feijóo, quero dicir, unha persoa que ten esa mochila na espalda, e non penso que consiga traccionar a esa parte do electorado. En relación a enquisas, eu lembrome na campaña de Alternativa Galega de Esquerdas que o día antes nos tiñamos 2, 3, logo tivemos 9, non? Entón, bueno, eso é moi relativo. Eu penso que hai unha tendencia alza, que a tendencia de que a alternativa a Agustín Hernández e a estes 4 anos de desgoberno é Compostela aberta, e veremos a ver como avanza, que evidentemente o partido está aberto, e o 24 saberemos o resultado. Bueno, estamos falando de enquisa publicada esta fin de semana, por lembrar os datos que, bueno, pues, se hai alguén despistado, o que nos die que o PP baixaría dos 13 concelleiros que ten neste momento a 11, Compostela aberta se situaría como segunda forza con 6 concelleiros, o Partido Socialista con 5, fronte aos 9 que ten neste momento, BNG tería 2, fronte aos 3 que ten agora, e entraría na Corporación Ciudadanos con un concelleiro. É o que nos di a enquisa, falase de moitas enquisas, pero a publicada, a que temos esta, e iremos coñecendo máis, non? Arturo, porque a mí me falan de enquisas, tamén te falarían, entendo, non? A mí me falan de varias, pero... O problema das enquisas é que efectivamente é o único dato que existe escrito, e iso ten moita forza, non? E como os datos... Ainda que haxa un marxe de erro elevado, non? Como os datos da radio de EGM, que tamén é un dato que está escrito, eso é inamovible, que ao mellor ten unha fidelidade ou unha garantía mínima, non? Bueno, pero en calquera caso, creo que sí, sería moi bo
que nunha situación como esta na que se comentaba e comentabas ti que é complicada para os jornalistas para entendelo, supoño que para a cidadanía é moitísimo máis complicada. Polo tanto, tería que haber un esforzo maior de explicar moito mellor ou a posibilidade de que se explicaran os pactos xa previamente. Isto daría a posibilidade de que a xente pois tería a posibilidade de pensar como vai a ir a marea, en xeral, como vai a ir a marea, a ver se non é un tsunami que nos leva a todos por diante, pero que o problema das mareas é que se fagan tsunamis, pero en calquera caso é que eso a xente debía ter unha certa, diríamos, orientación. Está claro tamén que nas enquisas e na opinión pública hai unha candidatura que é a que mantén un pouco a estabilidade, a forza e compacta, que é a de o alcalde actual. E logo hai todas as... Non lle pasa o mismo que con Derroa, claro. que volvamos a ter outros 3 alcaldes na próxima legislatura. Pero con Derroa sacou 13 e logo tivo o problema que tivo. Pero se saca 13 non hai ningún problema. O asunto é que é a única, diríamos, nas enquisas, a única, diríamos, candidatura que ten un pouco de consistencia nese sentido. As outras son varias, son moitas. Non me parece lóxico o plantexamento de ofrecer que non sexa o PP o que goberne, que fagamos un acordo entre todos para que non sexa o PP o que goberne. Entre outras cosas, porque o mellor os electores din que goberne o PP. E como quedará este señor que está ahora ofrecendo un pacto contra o PP cando os electores digan que sea o PP o que goberne? Creo que debería retirarse da política, polo menos, ou recoñecer que non está en sintonía coa cidadanía. Eu creo que é moi arriscado sair a cargo, decir, vou a facer unha campaña para que non goberne un partido determinado. Me parece que é unha falta democrática bastante. O que máis me preocupa se vemos o resultado e vemos as enquisas é precisamente a abstención. Quer dizer, se pode dar o escenario de que a forza máis votada, incluso tendo a maioría absoluta, non chega a ter o 25% dos apoios reais do electorado e do censo. Entón, nese sentido, eu penso... Non, eso é certo, eso é certo. Entón, estamos nun momento onde... Vota o que non vai a votar, pero o problema é que hai moita xente que non vota. Eu non digo que sexa unha virtude, eu digo que é o que está acontecendo. Por exemplo, unha das cuestións que aparecía na enquisa de sondaxe que Compostela Aberta consigue o 30% de novos votantes e saca un 10% de persoas que se abstiveron nas pasadas eleccións. Non? Eu penso que ese tipo de datos son positivos, pero penso tamén que se pode dar... Non é unha visión, é o problema que hai. Existe unha desafección cidadá moi forte e hai moitísima xente que vai a absterse. Entón, o feito de ser a forza máis votada ou o feito de ter unha maioría absoluta cunha abstención do 40% non te legitima con que toda a cidade está contigo. Totalmente legitimado. Xavier. En primeiro lugar, cando se frente ao que pasa en democracias tan consolidadas como Estados Unidos, donde para ir a votar primeiro tens que registrarte, non? E despois vas a votar unha vez que estás en ese registro. Aquí estamos registrados todos polo feito de nacer. Nacemos, estamos no registro civil e por ese feito estamos no censo inscritos para votar. Por lo tanto, pode votar todo o mundo. Non hai que facer un acto voluntario previo ás eleccións para votar. Podemos votar todos. Se hai xente que decide non votar, pois hai xente que decide non votar, pero non podemos decir que os que salen elexidos salen menos legitimados porque hai unha abstención pois do 20 ou do 40. Eu e todo demócrata, sempre é preferible que vote o maior número de xente posible, pero unha maioría absoluta ou unha minoría absoluta, o sea, un concelleiro que sea elexido pois en Compostela con 1000 votos, pois é tan lexítimo como un que saia nunha candidatura que saquen 7 e eso non hai non estou de acordo con eso, non? Si estou de acordo con unha cousa que decías ti, Maneiro, eu creo que non é sano plantearse como obxectivo electoral efectivamente que outro non goberne, non? Eu, personalmente, e o Partido Socialista, por suposto, porque se presenta as eleccións con un candidato alternativo e propio e porque leva gobernando en Compostela 25 anos, pois evidentemente está en contra de que goberne o Partido Popular. Pero
Pero eu creo que o obxectivo, os obxectivos electorais deben plantearse a ciudadanía en positivo, non? E debe plantearse un proxecto de cidade, que é o que desde o Partido Socialista se está intentando facer nesta campaña, explicar aos ciudadanos cal é a cidade que se quere, non? Unha cidade que recupere pois ese tono de capitalidade que non saia no New York Times pola corrupción, sino polo Camiño de Santiago ou por ser patrimonio da humanidade ou por ser un exemplo de cidade que conserva o seu patrimonio histórico ou pola universidade, por tantas cousas positivas por que Santiago pode presentarse ante o mundo como unha cidade pioneira, non? Entón, eu creo que eso é o que se debe de plantear como proxecto político. Evidentemente, eso supón, por pasiva, que queres gobernar ti e que non gobernan os demás, evidentemente, lícitamente e lóxicamente. Pero eu tampouco comparto, tampouco me parece que sea unha oferta electoral aceptable ou positiva, pois presentarse como o meu único obxectivo é que non goberne o PP. Bueno, eu non comparto eso. Arturo, Pepe, o que queira sobre eso. No, insistir un poquinho nese tema, que me parece que o lóxico sería que falasen de pactos antes e non falar despois, e non estar buscando a posibilidade de, diríamos, a ver se teño acordos a posteriori. Entre outras cosas, porque cando se fala desas cousas é porque un non pensa gañar, quero dicir, cando está falando de me vou reunir con outras forzas e vamos así entre todos facemos unha forza opositora, é porque non pensa gañar, pensa ter uns votos para poder unirse a outros e levar a cabo unha acción política, pero non que pense gañar. Bueno, Núñez Feijóo abriu recentemente nunhas declaracións as posibilidades dos pactos, o mellor é Núñez Feijóo que pensa que non vai a gañar. Pero eso ten que estar sempre, como decíamos antes, na posibilidade. E sempre foron a oposición ao PP o que non quería facer pactos. Non era o PP que se negaba, eran que os demais non querían. Eu recordo que o Bloque, moitas ocasións, dixo a nós non sería, bueno, non o decía públicamente, non sería mellor ter a posibilidade de pactar co PSOE ou co PP porque valería máis a nosa oferta. Non é o mesmo ter que pactar obrigatoriamente co PSOE porque sabe que vou a pactar con el, entonces, se houvese esa outra posibilidade, pois efectivamente ao mellor as contraofertas eran mellores, non? En ese caso, bueno, pois creo que o pacto debe ser sin exclusións. De todas formas, eu, complementando o que dixen antes, igual que non creo que sea positivo plantearse como obxectivo que non goberne o de enfrente, tamén creo que o Partido Popular nestas eleccións municipais, e non só en Galicia, sino en toda España, e nas eleccións autonómicas que hai por toda España, ese discurso de que goberna a lista máis votada, colleron, meteron no peto e calaron a boquiña, porque claro, eso estaba moi ben cando o obxectivo era sacar un montón de maiorías absolutas, pero outro día o propio Feijóo, como te decías, e o propio Rueda falaba de conquistar alcaldías en solitario pactando, co cual eu creo que o Partido Popular, e agora que aparece o Ciudadanos polo medio, que pode ser un pouco a marca blanca do Partido Popular, non, para estas eleccións, pois creo que ese discurso o Partido Popular teria que empezar a retrasarse un pouco, dar un paso atrás en ese discurso. Ese é un discurso, non vaya a ser que en algún sitio pois con Ciudadanos non sendo máis votado pode gobernar e a ver que fai. É un discurso que ven dado pola propia dinámica da oposición. É dicir, o Partido Popular só gobernaba, e o demostrou aquí, só cando tiña maioría absoluta. Se non ten maioría absoluta, todos os... Non, un problema da dinámica do propio Partido Popular, que se convirteu nun partido incapaz de pactar con naide, é a dinámica de todos os demais, que non, incapaz de pactar con ninguén, non, porque neste momento quen está sostendo o PSOE e o alcalde de Vigo é o Partido Popular, que curiosamente ten máis votos que os PSOE. Con quen pactou
quen lle axudou ao final a sacar adiante os presupostos o Partido Popular, que eu non o entendín e o critiquei moitas veces. Non é posible que a forza que saque máis votos apoie para que se manteña no cargo o que ten menos votos que el. É unha cousa un pouco rara, pois está aí. Por lo tanto, non é unha cuestión de non capacidade de votar do Partido Popular, sino que lle obligan ao Partido Popular a que se quere gobernar ten que ter maioría absoluta. Eu vexo desde ese punto de vista, porque creo que é unha forma de verlo, pero eche unha cara da moneda, eu vexo desde totalmente contraria. Empíricamente demostrado, nos procesos galegos está así. Simplemente hai unha cuestión, que a dereita foi quen de xuntar nun único partido desde a extrema dereita de Blas Piñar hasta o centro, e a esquerda non, ten unha posición, unha organización política máis diversa. Sodes demasiado vos. Bueno, non quero decir que seamos nin vos nin malos, pero sí distintos, moi distintos. Claro que a distinción está, claro, como na dereita non hai principios que hai fines, nos fines é moi fácil pactar, non? A ver, moi breve. Non hai máis que repartir, facer números, se reparte fácilmente. Pero como na esquerda hai principios, os principios son máis difíciles de... Partido Popular en Andalucía lle di a Susana Díaz: che apoio na investidura si ti respetas as listas máis votadas. Que isto vai en contra do que comentabas antes. Si ti respetas... Que ese tema sigue estando aí. Eu sigo defendendo sempre e sigue estando presente. Pepe Arias. A ver, eu penso que o problema do que está desplantexando nesta última parte é que o escenario xa non é un escenario PP, PSOE, PSOE, PP, non? Quero dicir, emerxen novas fórmulas, algunhas delas con resultados electorais moi potentes. Agora, infelizmente, tamén temos unha forza que eu penso que é regresiva, o que representan o PP e o PSOE, que é Ciudadanos. Penso que eso nos sitúa nun punto moi complicado, sobre todo na cuestión nacional. Quero dicir, é unha forza tremendamente regresiva. Penso que un esquema centralista, un esquema autoritario, un esquema, bueno, en fin, a min lembrame moito a cousas que xa pasaron fai moitos anos, non? E entón, eu penso que nese sentido... Como Francia. Que nombra eso por todas as comunidades a todo o mundo, non? Eso comentallo a Pablo Iglesias. Creo que en Podemos hai primarias. Pero si vades con ele, non vai con vosotros, tamén os que Podemos aquí en Santiago. En Compostela. Por eso falo. Entón non me digas que estás máis cerca de ti que eu. Vai o que pode despois das primarias. Entón, bueno, penso que nese sentido o panorama mudou. En clave de Estado estamos nun esquema de cuatripartidismo armónico. E eu penso que, sí, porque, quero dicir, estamos casi ante un empate técnico, non? Nas enquisas o que se ve. E o que é diferente en Cataluña, en Euskadi e en Galiza é precisamente o elemento nacionalista, non? Eu penso que son as distincións. Entón veremos a ver como evoluciona de cara a Xerais, pero en todo caso o PP e o PSOE en solitario non van a poder conseguir gobernos. Sabes que ten isto das mareas, Maneiro? Ti decías o dos tsunamis. O das mareas o que ten é que suben e baixen. Claro. Inexorablemente. O tsunami é peor. Inexorablemente. E cando van baixar a xiña, ti crees, Xavier? Eu penso que estamos máis cerca do tsunami. Alguna marea xa está baixando, porque claro, a mí falase de que a nivel, ese cuatripartito, quintipartito armónico, dices, a mí non me salen os números, o sea, en Andalucía Podemos saca o 15%. Nesa enquisa da Voz que falaban do 10% no caso de que houberan as eleccións xerais. En Extremadura, que saleu unha enquisa do País outro día, o 12%. En Valencia, que saleu outra enquisa outro día, o 13%. En Cataluña, o 10%. Digo, non ves o empate técnico, non? Para sacar o 20% a nivel estatal, teñen que sacar en Madrid o 80%. Vamos, unha agregaduría das cifras por comarcas non dá. Entón, bueno, eu non sei que enquisas se fan, claro, se son destas de 400 preguntas para 40 millóns de personas, pois podes poñer o papel o que queiras. Bueno, de enquisas... Non sabía que en Galiza vivían 40 millóns de personas, pero bueno, sei que sí. De enquisas seguiremos... Vexo que non me entendiche. Perfectamente, entenderte. Bueno, de enquisas seguiremos falando, porque esta é a primeira, un pouco que vimos, como dicía Arturo, en papel, pero agardamos ver máis, así que xa iremos comentando. En todo caso, lembrar que, como dicíades vos mesmos, as enquisas son iso, enquisas, despois, bueno, pues poden pasar moitas cousas. Pero, como decía tamén, dan unha tendencia, dice, bueno, pues
aínda que é unha tendencia que sempre hai que ter un marxen e un coeficiente corrector. Bueno, pois poden ser 10, 12, 15, pero a tendencia vai por aí. O que non é que si che dan 4 vas a ser o máis votado. Eso creo que está bastante claro, non? Sí. Bueno, pausa para a publicidade, a volta, temos pouquiño tempo, pero faremos unha parada no Parlamento de Galicia, como anticipaba na presentación, como tantos mércores facemos aquí no Faladoiro, así que pequeniño descanso, volvemos de contado. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos no Faladoiro, hoxe está connosco Xavier Carro, Pepe Arias e Arturo Maneiro. Temos prácticamente un cuarto de hora de programa, así que, bueno, pues pouco tempo, pero dabondo para falar da seguinte cuestión que quero poñer en riba da mesa. Como tantos mércoles, como dicía eu antes de marchar a publicidade, temos que facer pausa, unha parada, quero dicir, no Parlamento de Galicia. Había hoxe sesión de control ao goberno, pero o protagonista da sesión foi Xosé Manuel Beiras, o voceiro de Alternativa Galega de Esquerda, de AGE. Xa onte o foi, de alguna maneira, o posicionarse na votación dunha iniciativa en distinto sentido do seu grupo. O seu grupo abstívose, ele votou a favor dunha emenda presentada polo grupo mixto en relación ca creación do colexio de dietistas. Bueno, unha cuestión na que non quero entrar, non? Simplemente salientar ese feito que xa deu onte algún titular, e hoxe, pois ese momento de tensión, ese enfrontamento con deputados do PPDG, os que chamou golpistas, racistas e fascistas, non? Falábase, debatíase unha iniciativa impulsada polo PPDG na que se recolle a declaración da Unión Europea sobre Venezuela, non? Cando sae Venezuela, pois últimamente pasan este tipo de cousas, non? É un país que nos queda lonxe, pero no que temos moitos galegos e temos tamén unha especial sensibilidade, non? Co que ali está a ocorrer. Pepe Arias, falamos de Beiras por ser moi protagonista no Parlamento, pero non un ton positivo. Non sei a ti que che parece, ou como interpretas ti ese carácter que de repente se lle... Bueno, a ver, se lle ve, non? A cercanía con Venezuela quedou manifesta nesta legislatura cando un banco privado venezolano mercou as caixas de aforro galegas, non? Case a precio de saldo. Entón, eu penso que a relación con Venezuela podemos falala en diferentes ópticas e en diferentes sentidos, non? Quero dicir, eu que saiba en Venezuela se gañan eleccións, se perden. Chávez, de feito, Hugo Chávez, o anterior presidente, perdeu algunha, e non me parece que sexa un motivo de confrontación, quero dicir, defender o que acontece noutro estado. En relación ao que aconteceu con Beiras, eu penso que estamos diante dunha legislatura moi crispada, onde prácticamente é imposible que a oposición pase ningún tipo de enmenda, ni ningún tipo de cuestión. Viuse nos orzamentos, non? Nos orzamentos tumbaronse absolutamente todas as enmendas, e eu penso que Xosé Manuel Beiras está no Parlamento precisamente para levar a voz da cidadanía á rúa, da cidadanía que non se sinte representada, a que está sendo estafada polas preferentes e por diferentes estafas, e eu penso que nese sentido está facendo o seu traballo moi ben. Xavier, sigo por ti, que fuches deputado, fuches senador, estás afeito a debates broncos, calmos e de todo tipo. Como interpretas ti? A ver, un pouco eses espectáculos que a veces vemos no Pazo do Hórreo. Teño que dicir unha cousa, en relación á votación sobre a creación do colexio profesional, eu comparto a opinión de Beiras. E a de Consuelo Martínez, por tanto, non? Si, houberame gustado de estar ali e poder votar con el. Pero que si me parece sorprendente é que o líder de un grupo parlamentario non sea capaz de convencer aos compañeros do seu propio grupo parlamentario. Eso sí que me parece unha cousa bastante chamativa. E te coñeces os debates que houve no grupo parlamentario para saber o que se falou ou non. Porque o mellor foi unha cuestión que non se falou no grupo parlamentario. Ai, o mellor. Claro. O mellor. E non é un tema fundamental nin central da liña do traballo político e parlamentario. Claro que é un tema pequeno. Coñecemos todos o que pasa en AGE mellor que a xente que está en AGE. Eu xa dixen aquí moitas veces que non son agueólogo, pero que si digo é que, insisto, no argumento me parece que un líder
dunha formación política que é o presidente dun grupo parlamentario e non é capaz de convencer aos seus compañeiros de que... Pero que te estou dicindo que pero non se déxame debatir. falar, pero xa sei o que estás dicindo, que xa te oín, pero eu estou dicindo o que estou Vale, dicindo, non o que vale. estás dicindo ti. Sigue, sigue. Claro. Bueno, queda Estou dito o estou dos dous, en todo caso. Estou dicindo que non foi capaz de convencer aos seus compañeiros. Ao mellor porque non intentou. Eu non sei, os motivos non sei. O que si me parece é que é un acto irresponsable de calquera xeito que, como digo, o presidente dun grupo parlamentario se presente nunha votación en desacordo co seu grupo. Me parece irresponsable. E, en todo caso, si houbera unha confrontación de opinións tan insalvable que lle resultara imposible votar con eles, sería moito máis elegante que houbera abandonado o pleno nun momento determinado, que tal era unha votación de cuarto nivel, e non houbera provocado este rifirrafe político. Ahora, me parece que é un acto irresponsable como líder dunha formación política que ten representación no Parlamento. Bueno, e do de hoxe un pouco, bueno... Bueno, do de hoxe, eu xa dicir o mismo que outra vez que falou en Vigo de que había que darle unha bofetada a Feijóo ou algo así, dixera, ou non sei. A mí me parece que este tipo de salidas de tono non teñen nada que ver con defender a ciudadanía, nada que ver. Teñen que ver con que a un se lle vai a pinza ou con que unha persona perde a educación. Nada, non ten outra... Eu creo que Beiras, desde o episodio do zapato, se cree que ten licencia para todo, non? E que calquera cosa que faga, pois como es Beiras, pois estupendo. E me parece que as payasadas son sempre payasadas. Bueno, pois vos que nunca concordades, Arturo e Xavier, vexo que hoxe estades en bastante sintonía, porque me parece que Arturo algo parecido pode dicir. Non, vamos a ver, eu polo menos o que sei. A Beiras non lle importa nada o tema do Parlamento en canto a legislación, o sea, lle importa estar no Parlamento sempre que poida facer algún tipo de número como estes que fai. Logo tamén hai que recoñecer que ten unha gran capacidade de facer números especiales para que os medios de comunicación centren a atención e o foco nel. Pero, claro, sempre son cousas deste sentido, non é algo, diríamos, que fai, que proxecta, que é construtivo, sino que sempre é montar un numeriño para salir nos periódicos, para que, xa que non me fan caso, xa que está salindo máis outros que eu, vamos a montar un numerito. Como que lle dá Juego de Tronos al rei, non? Efectivamente, sí, bueno, pois son ese tipo de cosas, se pensan, entón, bueno, eso non hai máis que ver cando empeza a falar, a forma de empezar, para centrar a atención, todo eso está moi estudiado e moi teatral, pero me dá a impresión que o que non lle importa nada é o que se legisla, o que se fai, non? E logo hai outro asunto que no Parlamento sempre o critiquei moito, vamos a ver. Si os señores que representan o povo son os que están ali, non hai ningunha necesidade de meter a colectivos no Parlamento para que expliquen o que queren, porque se supón que os parlamentarios que os representan son moi capaces de decilo. E, polo tanto, a veces se mete xente ali que está facendo un pouco algo en contra do que é o sistema parlamentario, que é o parlamentarismo. Pero, en definitiva, Beiras me parece que está demais no Parlamento galego. Bueno, Pepe, dicían os socialistas que, aínda que votaron a favor desa proposta, dicían que, bueno, eso de levar esa proposta en concreto ao Parlamento de Galicia non tiña ningún sentido, en todo caso, case que se buscaba un pouco o que pasou, non? Examinar, pasar un exame á oposición, non? En relación ao de Venezuela. En relación ao de Venezuela, digo, non? Sí, seguramente. Estou convencido que eso é así, claro. Se pretendía buscar a polémica, evidentemente. Bueno, digo porque... Por parte de quen levou o debate ali, que é o Partido Popular. Bueno, eso é o que dicían dende o PSOE. Pepe, despois do que, a ver, din Xavier e Arturo... Non, a ver, eu discrepo absolutamente en relación á trayectoria de Xosé Manuel Beiras na política deste país. Eu penso que, por exemplo, os seus textos nos debates do Estado da Nación incluso están publicados en libros, quero dicir, son referencias para xente que os poida, para que xente que os sigue lendo e os sigue consultando. Eu penso que iso non acontece con todos os políticos, non, do noso país. E despois considero tamén
que a cuestión que se debateu onte era unha cuestión menor, non? Quero dicir, o mellor, o problema é que non temos unha cultura democrática para que un grupo parlamentario se teña que comportar de forma monolítica sempre, non? Entón, eu penso que nese sentido as discrepancias, quero dicir, nesta cuestión chamar de discrepancia política que non teria a que unha ser proposición noticia. non de lei. Pero se ti mismo reconoces que non se falou ese tema no grupo parlamentario, non é un tema de discrepancia, é un tema de falta de método. Entón, eu penso que o que houbo, bueno, pois foi o interese en visualizar unha discrepancia cando non existía nada, non? E se o objetivo de Beiras era chamar a atención, eu penso que o conseguiu, non? No sentido que comentaba antes Maneiro, e entón, bueno, penso que a ese nivel tamén foi exitoso. Nese sentido é un artista, eu lle coñezo. En relación a Venezuela, eu penso que a pregunta que lle hai que facer a Núñez Feijóo, que pasou que as caixas de aforros dos galegos e das galegas, é porque un banco privado venezolano as axenciou, non? Quero dicir, ese penso que o debate de Venezuela que lles interesa os galegos e as galegas. Outras cuestións de política internacional, pois non creo. Bueno, non vexo a Feijóo tampouco con debates moi sofisticados. Eu creo que Venezuela é un país que interesa moito en Galicia, todos temos ali parientes, e logo tamén é certo que tamén nos ten que preocupar que se a cidadanía de Venezuela está pasando mal, pois teñamos que... Cando era de Chile, Pinochet, aquí todo estaba xustificado. Todo estaba xustificado. En Venezuela, pero o que está sufrindo as consecuencias, é o pobo, que non ten as necesidades. Moitos outros estados da América Latina onde goberna a dereita. Eu que entendo, mira, se ti defendes que a xente o pase mal porque o réxime é de túa simpatía, pois é unha cuestión, é como Cuba, defenden que non é como Cuba, en Cuba non hai eleccións, en Venezuela sí, son diferentes. En Venezuela houve eleccións, pero non... En Venezuela houve eleccións, recórdoche que o Maduro dixo unha vez que se iba a facer o que lle pedía a oposición, vamos a volver a escrutar, vamos a volver a facer, tal, nunca máis se volveu a falar. En Venezuela hai unha figura, non houbo ninguna posibilidade. Hai unha figura que é a figura do revocatorio, que é un referéndum que se fai a metade da legislatura, que a mí me gustaría que se fixera no Estado español con Mariano Rajoy e en Galicia con Núñez Feijóo. A mí me gustaría que se pudera facer. Como se pode defender eso cando un presidente manda defender o revocatorio, a figura do revocatorio aquí. A un alcalde manda deter ou detén ou mete na cárcel por cuestións políticas o líder da oposición. Solo esos temas xa botan abaixo calquer réxime, calquer sentido democrático. É que o mínimo que non se pode fazer en ningún país é que o presidente sexa capaz ou sexa quen de meter na cárcel a todos aqueles que están en contra. E todo o que está en contra non é un adversario, é un conspirador para derrocalo. Iso está mal da cabeza. Creo que está prexudicando moitísimo o pobo. Creo que non temos ningún dereito a defender que a ciudadanía venezolana este pasando tan malo asunto. É verdad, porque desde logo en ningún país do mundo debería de un ministro de Facenda poder mandar a policía a casa dun ex-presidente do goberno a facerlle un rexistro, metelo no taxi. Déxame acabar. Arturo, déxame acabar, que non che gusta que o diga. Tontería. Non che gusta que o diga. Espera, Arturo, No, pero que semexante tontería. É que non se pode decir. Non queres nin que diga. Non queres porque non queres que a xente escoite. Pero déxame dicir outra vez. É unha sin razón. É unha sin razón. Non pode nun país... Eu non podo estar nunha tertulia cunha sin razón de tal calibre. Pero xa vamos a despedir, non te preocupes. Te levantas e te vas. Estamos casi para pochar. A ver, Xavier. En ningún país normal, serio, democrático, pode un ministro de Facenda mandar a policía a casa de un que foi presidente do goberno, presidente ou xerente do Fondo Monetario Internacional, ir á súa casa, metelo na cárcel unha noite, metelo no coche con la mano en la cabeza. Son mentiras o que están dicindo. Todo. Non vímolo na tele. Nin é a policía. Nin estuvo na cárcere. É todo mentira o que estás dicindo. Bueno, xa dicía eu que hoxe acordábades moito e non era normal. Non era normal. O que é mentira é que este sea un país normal. É mentira, é máis o pon a Venezuela.
o sea que... Hombre, claro. Tal disparate. Sí, É que quería dicilo, estamos por Tal pechar, entón disparate. aproveitou o momento. Pepe, algunha cousa máis en 20 segundos, que No. teño que despedir. Isto Eu sí penso, non é país normal. penso que o que acontece en Venezuela é o que debería de acontecer nos países normais, que as eleccións é que gañe quen gañe, non? E que metan na cárcel o alcalde, metan na cárcel o Eu estou en contra dos líder da aforamentos. oposición. O líder da oposición. Eu estou en contra dos aforamentos. Bueno, pois agora no final saen temas moi diversos, aforamentos, rato, Venezuela, un pouco de todo, así mesturamos un pouco todo. Bueno, deixámolo... Deixámolo, grazas aos tres, a Xavier, a Pepe e Arturo por acompañarnos, xa sabedes, un placer para nós tervos por aquí. A todos, ata mañán, a hora de sempre, aquí estaremos para analizar, como facemos todos os días, a actualidade, empezando polo que pasa na nosa cidade. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.